Ola, eu sou do Oceánico, aquí estamos na miña exposición no Centro Cívico de Malpica. A exposición Movementos no Mar de María Antonia. E, bueno, a todos aqueles que lles interese algunha foto destas, pois que se meta en contacto comigo polas redes sociais. Son fotos, imaginadvos esta foto pois na vosa casa cando vos erguedes e ver, por exemplo, esta paisaxe na vosa habitación, ou esta misma, ou esta, e, bueno, son fotos que van sobre cartón pluma, pero levan unha capa de laca, e son fotos moi resistentes, non fai falta marco, van pegadas á parede, e o precio super económico. Por iso que, se alguén de vos lle interesa algunha foto destas, fotos oceánicas feitas por un mariñeiro da Galiza, pois eso, entrades nas redes sociais ou preguntades por min, donde que irades, e sin problema ningún, pois conseguiredes unha medra o mar.